Ola, chámome Irene e quero por falar do libro O Diario Violeta de Carlota, de Gema Lienas. O Isabel regálalle a Carlota polo seu aniversario un diario rosa cunha mancha violeta no centro. Este agasallo non lle gusta nada a Carlota, ata que a súa outra avoa, Ana, lle dá a idea de escribir un diario feminista. Para iso, Carlota debe poñerse unhas lentes violetas, que che permiten ver todas as cousas machistas presentes no día a día. A boa Ana tamén lle envía cartas por correo electrónico, que explican algunhas situacións que están vivindo rapazas noutros lugares. Coa axuda das súas amizades, Carlota creou a COMI, unha asociación contra os modelos impostos. Queres saber como continúa? Alelo. Gema Lienas naceu en Barcelona en 1951 e leva moitos anos traballando a prol da igualdade das mulleres. Profesora da Universidade de Barcelona e tamén colaboradora asidua da radio e da prensa escrita. Da súa dedicación á literatura xurdiron interesantes achegas, entre as que destaca a serie de libros protagonizados por Carlota. Entre outros premios, ten a mención de honra da UNESCO polo seu traballo literario en favor da igualdade. Este libro pareceume moi interesante. Grazas a el, dámonos de conta de que as situacións machistas e de desigualdade cara ás mulleres aínda corren e que temos que seguir loitando para ter un mundo máis igualitario. Por iso vos recomendo que poñade as lentes violetas cada día.